A folga do lixo en Lugo iniciou con grande intensidade. Despois de 12 despedimentos, cos que Urbaser pretende calar a resposta sindical, os traballadores non dubidaron a hora de ocupar o concello para exixir a readmisión e a retirada duns servizos mínimos do 100%, claramente abusivos. É que a empresa e a corporación danse a man para reducir dereitos e salarios cun novo convenio que supón un duro golpe para as economías das e dos operarios e operarias e que supuxo a convocatoria de folga. Máis unha vez, os traballadores e traballadoras do sector do lixo demostran a súa combatividade, non dubidando en confrontar con concesionarias e institucións. A plantilla asumiu 23 horas de prazo para favorecer, darlle unha salida a negociar este conflito. A trampa, obviamente, a pretendían eles, porque cumpríndose expresamente todas as condicións que se habían acordado para ese aplazamento, solicitan a mediación e no día de hoxe pretenden impoñer condicións. Pois non hai condicións, a folga empezouse e vai a seguir para adiante. Non imos a permitir que despidan a compañeiros e compañeiras para utilizalos como moneda de cambio, para facer sentarnos con desconvocatoria de folga. Non vai a ser así. Xa o decimos tamén no outro cartel. Non lles vai a chegar con 12. Son máis dun cento e como o feito que alegan para despedir é o cumprimento dos servicios mínimos, pois se incumpre o 100% da plantilla. Non lle vai quedar máis huevos que despedir os 120. ¡Begoña, morrecado!